Esta mañá presentábase unha nova edición, a cuarta da Muiñada de Bealo, que terá lugar este vindeiro domingo. A proposta xurdiu no seu día da propia veciñanza da parroquia, co fin de poñer en valor o Muiño da Ponte e, por extensión, as nosas tradicións máis populares, para que cheguen ás novas xeracións. Pois empezamos con actividade centrada de primeiras únicamente no Muiño, pero a partir de aí pois fomos expandindo pois cara outras actividades que se realizaban na aldea de Bealo hai anos no pasado, non? E, bueno, son actividades que xiran en torno á tradición popular, á etnografía, á cultura do comunal, non? A Muiñada arrancará a partir das 5 da tarde e nela incluiránse múltiples actividades, como é o caso dunha mesa redonda que versará sobre as coplas e os bailes tradicionais, exposicións, música e baile popular con grupos locais como é o caso de Pedra da Aroña e Nunca é tarde, e ata unha merenda para compartir entre todos os asistentes. Unha charla, facemos unha exposición tamén de fotos antigas que vamos xuntando co paso dos anos, de que vai aportando cada veciño unhas fotos que ten por a casa, así facemos unhas copias, facemos unha exposición de fotos antiguas que tamén queda moi ben, e despois para rematar, pois un pouquiño de música tradicional e unha merenda. Facemos unha merenda, sempre charlamos e animamos a todos os veciños que queiran participar, colaborar para o ano seguinte aportando algo para que nos axuden os da organización. Dende o Concello, que colabora coa proposta, agradeceron o esforzo dos veciños de Bealo en organizar este tipo de actividades que buscan preservar e poñer en valor a nosa tradición. Que queren poñer en recuperación da memoria e do que é noso, como é a recuperación do muiño e das tradicións antigas, pois como son as da labranza, e darlle a coñecer a xente máis nova que se acerca ali, ou simplemente rememorar cos máis adultos da parroquia, rememorar e recordar o uso que tiñan pois moitos apeiros dos que eles poñen ali.